Ola, hoxe imos falar de seguros, un tema que provoca innumerables preguntas por parte das familias e das directivas das AMPAs e que está moi contaminado pola propaganda das empresas privadas de aseguramento, moi nomeadamente das sanitarias. É un tema curto que podería resolverse con dúas afirmacións que repetiremos nesta presentación varias veces. A primeira é que sí temos que ter un seguro de responsabilidade civil e outro de accidentes de voluntariado, e a segunda é que non hai ningunha razón para termos un seguro de accidentes do alumnado. Pero bueno, imos poñerlle algo de literatura a estas afirmacións. O primeiro que hai que dicir sobre os seguros é que a vida non se asegura na súa totalidade, que sempre hai unha marxe de accidente que acaba alcanzándonos dun xeito ou doutro e que, ademais, eses accidentes non seguen unha regra. Podemos asegurar un montón de cousas, pero antes de que ocorran non podemos saber como vai responder unha compañía de seguros, e non porque non sexa certo que nos contan a priori, senón porque logo, se o sabemos, van ir buscar as circunstancias, por pequenas que sexan, polas que tentar escapar da súa responsabilidade e de pagar, ao final de contas. Saber que as cousas funcionan así, que hai veces nos que o seguro se fai cargo e outras que non, e que pode ser que acabemos nun xulgado, farános entender o contido desta charla. Poderemos dar pautas xerais, pero non rotundidades, porque non hai dous accidentes iguais nin dúas compañías iguais. En termos xerais, poderemos asegurar o que se poida prever. É certo que hai aseguradoras que venden de todo, e que en teoría poderíamos asegurar ata o risco de que o sol explotase, pero na práctica hai bastantes límites ao asegurable. Límites que basicamente concordan cos negocios de seguros que se ofertan ordinariamente. Saírse dos límites cotiáns do negocio adoita ser moi caro e moi incerto. Iso por parte das compañías de seguros, pero pola nosa parte tamén temos que entender que non existe unha garantía absoluta, que ninguén o cubre todo nin o paga todo. Isto semella que falar por falar, pero non é así. Se non aceptamos o risco na nosa vida, se non entendemos que poden pasar cousas que simplemente non están cubertas por nada nin por ninguén, estaremos sempre presentando problemas ou tentando resolvelos dentro da nosa perspectiva de directivas de AMPAs. E hai moitos problemas que, desgraciadamente, non teñen remedio e hai que aceptalos como veñen. E moitas veces, a famosa pregunta que a todos nos fixeron algunha vez de vale, bien, de acordo, pero entón, quen paga isto? Pois ten unha resposta moi simple, é dicir, non hai quen pague. Non? Terás que afrontalo ti, e iso tamén hai que aceptalo, igual que se o neno che caera no corredor da casa e rompera pues, un dente ou un brazo, non? Entón, para que temos seguros se estamos nunha situación tan horrible como a que vos viñen dicindo? Bueno, pois porque non estamos tal. Falamos de saber por onde nos movemos e de que non hai ninguén que o asegure todo. Agora, imos falar da parte, digamos, máis ordinaria que do que sí se pode asegurar. Non? Temos seguros por diferentes razóns. Nalgúns casos porque son obrigatorios. Responsabilidade civil e accidentes de voluntariado, como veremos máis tarde. Porque facilitan a xestión ordinaria, non tendo que responder extraordinariamente a circunstancias extraordinarias. Se temos os seguros máis comuns, os que dixen antes, se ocorre algo, recorrimos ao seguro. Non temos que andar pensando que facer. Tamén temos seguros porque evitan a nosa responsabilidade civil como directivas dunha AMPA, a persoal, como veremos logo. E porque achegan a objetividade a circunstancias sempre molestas. Non dependerá de nós decir sí ou non, cando nos reclamen algo, senón dunha terceira persoa contra quen será máis doado colaborar ou debater segundo sexa o caso. Imos ir falando en concreto. Agora vamos a dar o seguro de responsabilidade civil. Aquí trátase do Código Civil, que é o que establece, que indica moi claramente que quen por acción ou omisión cause dano a outro, intervindo culpa ou neglixencia, está obrigado a reparar o dano causado. Destripemos un pouquiño o que acabo de dicir. Fai falta que causemos un dano, que o causemos por algo que facemos ou que deixamos de facer, porque imaginade que había que poñer unha ponte no camiño e puxemos unha que rompeu ou non a puxemos. Fai falta que o que fixéramos fora con culpa, o sea, feito a mantenta, ou con neglixencia, ou sexa, calquera sabía que esa ponte non termaba do paso. Pero, se mercamos a ponta que nos asegurou que abondaba, quen terá que responder será quen nos la vendeu, nós non, porque nos preguntamos e informámonos.
Por iso é tan importante traballar ben e deixar constancia dese bo traballo, que é algo que adoitamos deixar a un lado cando contratamos algo tan importante como as extraescolares ou calquera outra contratación de actividades, porque neses casos hai que deixar clara constancia de que contratamos con xente competente, asegurámonos de que tivesen os seus seguros e documentación ao día, controlamos o seu traballo ata ver que é convincente e non deixamos en ningún momento de atender as queixas ou comentarios das persoas usuarias. Con todo isto, o que estaremos será demostrando que somos xente seria cando contrata. Se somos xente seria, se a persoa que contratamos ten un problema, responderá del. E nós non teremos por que responder por ter sido demasiado neglixentes na actuación. Nós, pero quen é responsable do que faga mal unha AMPA? Porque as AMPAs son asociacións, que é unha cousa así como moi indeterminada, non? Pois non, a AMPA ten unha persoa concreta, de carne e oso, que a representa. En xeral será a presidencia, pero tamén pode ser calquera outra persoa a quen se comande e acepte esa comanda unha representación para temas concretos. Se nós imos facer unha festa de entroido e encargamos a unha persoa ou a un equipo que organice esa festa, esas persoas son as responsables do que pase na festa. E que significa ser responsable? Pois entonces aquí imos falar dunha cosa que deixamos atrás no concepto de responsabilidade que decía o Código Civil, o de reparar o dano causado, que é algo que consiste en devolver as cousas ao seu estado anterior. O sea, se alguén rompeu a perna, devolvelo. Reparar o dano consiste en que lle amañen a perna para que volva a andar con normalidade. Ou no caso de que non se poida, volver á situación anterior en indemnizar económicamente polo estrago causado. Se rompeu a perna e non pode traballar durante 3 meses, a perna volve, pero os meses non, e haberá que indemnizalo polo diñeiro non ganado ou polos presuizos que poidera ter por esa baixa. É a persoa representante quen se responsabiliza de que todo saia ben, co seu patrimonio privado, oístes ben, privado. Por iso é absolutamente fundamental ter un seguro de responsabilidade civil, porque cando o temos, ese privado desaparece e pasa a ser o seguro quen paga. Imaginádevos a diferenza entre que alguén teña un problema menor, teña como resultado unha indemnización de varios miles de euros e o teñades que pagar vos ou o pague a compañía. Non me digades que pode haber AMPAs que non teñan ese seguro. Falamos sempre de cuidado de responsabilidades civis, das que dan como resultado unha reparación económica. As responsabilidades penais, as que son personais, esas non se aseguran, nin poden comprarse. Esas cada quen ten que responder delas sempre. Ben, entón co seguro de responsabilidade civil estamos todas cubertas e sempre, non? Pois tampouco. Estamos cubertas cando traballemos como directivas da AMPA, pero lembremos que na persoa dunha directiva xúntanse esta característica, a de ser parte da directiva, co feito de ser tamén unha nai ou un pai máis do centro. Xúntase a faceta pública coa privada. Cando sexamos unha máis do grupo, non nos cobre o seguro da AMPA. Isto soa rebuscado, pero non é tanto. Imaginade que a AMPA organiza unha festa e se prolonga e a persoa que ocupe a presidencia, sen que iso estea acordado previamente, di que marche quen queira, que xa me encargo eu ao final de recoller e levar os pequenos que queden sós. Esa é unha actividade privada, porque para que fose da AMPA teria que terse establecido un acordo sobre como se vai facer iso, con que garantías, con que responsabilidades particulares, etc. etc. Se a persoa se lanza a facer unha promesa, é a súa promesa, en ese momento non é a presidencia. Vale, xa sabemos algo, pero a cobertura atinxe a todo o que faga AMPA, non? Pois tampouco. Por unha parte, porque os seguros non adoitan cubrir os danos do propio centro educativo que pertence á AMPA. Consultade primeiro na vosa póliza para confirmalo, porque pode haber algunha que se os cubra. Ten unha certa lógica, porque as actividades da AMPA dentro do centro escolar son parte da PXA, da Programación Xeral Anual, e deberán ter a mesma cobertura que os problemas que se produzan polo uso ordinario do centro. Obviamente, se hai unha persoa responsable dun hipotético vandalismo, será esa persoa quen responda, sexa alumnado, familias concretas ou AMPA, igual que se ocorre durante a actividade docente ordinaria. Pero o que os seguros non cobren nunca, en ningún momento, son as actividades que excedan do marco cotián da actividade típica das AMPA.
do que poñen os estatutos e do que indica o sentido común. Ou sexa, se organizades un cocido para a veciñanza, non está coberto polo seguro en ningún momento, porque non entra nas funcións das AMPAs facer cocidos. Ben, con estas limitacións, temos que ter ou non un seguro de responsabilidade civil. Pois non temos a obriga legal de telo, pero entendemos que compre facelo porque as indemnizacións por un hipotético accidente poden ser enormes. Se non o temos é o noso patrimonio privado ou das persoas da directiva o que se pon en xogo. Normalmente é un seguro que se nos exixe para o uso de espazos públicos ou como pabellóns municipais, casas da cultura, etc., que adoitamos utilizar, e se temos persoas voluntarias sí que é obrigatorio e, polo tanto, é mellor telo antes. Non estamos falando dun seguro non moi costoso, sobre todo se estades nunha federación que os inclúa ese servizo, e que cubre moitísimas máis opcións diarias das que se poderíamos decir neste momento. Ben, falábamos de persoas voluntarias no último apunte e hai que definir o que é unha persoa voluntaria. Unha persoa voluntaria é alguén que traballa para a AMPA porque quere, sen relación laboral, sen cobrar nada e para unha actividade concreta. A normativa de voluntariado píllanos as AMPAs? Pois estritamente non, porque non somos o que lle chaman entidades de acción voluntaria. Poderíamos selo, pero hai que cubrir un papeleo bastante amplio. Pero sí que estaríamos dentro da normativa se facemos unha lectura ampla. Ademais, aínda que non a fixeramos, persoas voluntarias temos sempre. E se non utilizamos esa normativa, teríamos que achegarnos a de traballos de boa veciñanza, que quedan máis ao criterio da xudicatura se hai problemas coa persoa que colabora. A utilizar a normativa de voluntariado quizás esteamos sendo algo estritos demais, pero garantimos a non dependencia e a ocasionalidade, que é o interesante para non ter consecuencias incómodas pola colaboración de terceiros non contratados. Pero iso sí, que nos digamos que un traballador voluntario non o converte en tal cousa. Temos que facer as cousas ben e non pretender pasar por voluntarias ás persoas que realmente son traballadoras. A esencia do voluntariado xa indicamos antes, por iso é importante non pretender utilizar esta figura para contratar con persoas que están en situación irregular a efectos fiscais ou coa seguridade social. No campo dos seguros, concretamente, a que nos obriga o feito de traballar con persoas voluntarias? Pois que converten obrigatorio o seguro de responsabilidade civil e que nos forza a contratar un seguro de accidentes para persoas voluntarias. Este tamén é obrigatorio e ademais hai que utilizalo se a persoa voluntaria ten un accidente, porque o Sergas cobraría se a persoa accidentada vai á consulta e di que tivo un accidente prestando asistencia voluntaria a AMPA. Neste caso, se non temos seguro, quen pagaría a asistencia do Sergas sería a persoa responsable da AMPA e as facturas do Sergas non son nada pequenas. Como vimos dicindo, non paga a pena arriscarse por un seguro que é moi doado de conseguir e que ten un custo moi pequeno. Ben, accidentes do alumnado é o seguro que provoca todas as preguntas das AMPAs. Ben, é un seguro que consiste en que un alumno ou alumna que asiste a unha actividade extraescolar que organiza a AMPA, no caso de ter un accidente no transcurso desa actividade, tería que acudir á clínica privada que o seguro teña contratada, seguindo a tramitación que o seguro indique, por suposto, e ali atenderían. Pero hai unha circunstancia aquí que é importantísimo coñecer. Todos os nenos e nenas menores de 14 anos teñen obrigatoriamente a cobertura do seguro dos seus pais e nais estean onde estean. Tanto ten que se accidenten na casa, como no parque, como na aula, na casa dun veciño ou nunha actividade. O único que podedes contratar a maiores é aquilo que non está coberto polo seguro de saúde que tedes ordinariamente, que basicamente é a rotura de gafas ou dentes, que tampouco é unha gran cobertura, porque haberá que demostrar que ocorreu durante a actividade, e os seguros tenden a ser restrictivos na asunción da súa responsabilidade nestes casos. En canto que a cobertura privada sexa mellor que a pública, ou mesmo que sexa máis rápida, cada quen de vos que o avalíe. Nós non creemos que sexa nin unha cousa nin a outra, e quen ten a historia clínica do vosso fillo ou filla é o seguro público, non os quezades. No caso dos accidentes do alumnado, entón, quen é a persoa responsable? Pois en principio ninguén, porque é un accidente. Tanto ten que sexan aulas como extraescolares,
Se o accidente se produciu sin que os nenos estivesen abandonados ou desatendidos, non hai responsables, como se caen na vosa casa ou na casa dos seus avós, ni máis ni menos. Se hai unha persoa que debeu vixiar mellor ou desenvolver accións de cuidado que non desenvolveu, entón hai unha responsable por culpa ou neglixencia, e responderán os seguros de responsabilidade civil da Consellería de Educación se esa persoa é un empregado do centro escolar, docente ou non, ou do seguro de responsabilidade civil da empresa contratada pola AMPA ou da mesma AMPA se a actividade se realiza sin contratar a ninguén. Pero isto funciona como todos os seguros. Non é que vaya alguén ao centro e tire de carteira e pague. Primeiro hai que facer unha reclamación, comunicar á compañía aseguradora, ver o que responde, no caso de que negue a súa responsabilidade de presentar unha denuncia, etc, etc, etc. Con todo isto, entón, para que contratamos un seguro de accidentes? Pois, dende o noso punto de vista, para nada. Porque se teñen menos de 14 anos están cubertos polo Sergas, ou seguro familiar equivalente, e se teñen máis de 14 anos estarán cubertas polo seguro escolar obrigatorio que xa pagades necesariamente xunto coa matrícula a partir de terceiro da ESO. Pero é verdade que o Sergas pregunta, e que mesmo amenaza con ter que pagar nalgúns casos, que nos atende na sanidade pública hai que entendelo o persoal sanitario. En moitas ocasións non teñen a información correcta e preguntan un tanto ao chou porque así lles indican, non é culpa súa, non? Porque sí que é verdade que ás veces o Sergas non paga. Cando digo Sergas, calquera outra mutualidade que poida ser seguro obrigatorio da familia. Pero son casos moi contados, que en ningún caso nos pillan a nós. Concretamente, no caso de accidentes de tráfico, porque pagan as aseguradoras dos vehículos, no caso de accidente laboral ou enfermidade profesional, porque pagan as mutuas, no caso de accidentes escolares en maiores de 14 anos, porque paga o seguro escolar obrigatorio, no caso de accidentes deportivos en deportes federados ou profesionais, porque paga o seguro contratado pola federación correspondente, no caso de pacientes privadas, porque pagan elas, no caso das mutualidades, porque pagan esas mutualidades, no caso dos cidadáns da Unión Europea, porque paga o país de orixe, e no caso de estranxeiros en estadía temporal, porque tamén paga o seu país de orixe. Fora disto, o resto está coberto. Inda así, tedes unha asemblea que quere, por encima de todo, contratar un seguro de accidentes. Pois que o contratádeo. O importante é facelo sabendo que xa sabedes. Se inda así pensades que é interesante, en todo caso, lembrade que quen toma a decisión de contratalo é a Asemblea Xeral, nunca a directiva da AMPA. Non pode supoñer en ningún caso discriminación para ningún alumna ou alumno que poida participar nas actividades, se sean socias ou non socias, xa o sabedes. Igualdade de condicións económicas sempre. E tedeo claro, iso non vos evita o risco de reclamacións. Simplemente hai todo o contrario, vai vos dar máis traballo, porque cando suceda algunha das circunstancias nas que ese seguro poidera actuar, ides vos ver metidos no medio. Ben, remato. Agradezo-vos a vosa atención, lembro-vos que estamos sempre no voso dispor na nosa web, nos teléfonos e medios de contacto que ali se indican, que temos aberto un apartado de preguntas frecuentes que é moi útil para boa parte das dúbidas máis cotiás das AMPAs e que contestamos os correos coa maior celeridade posible. Como hoxe falamos de seguros, vou repetir algo que viñen dicindo durante todo este tempo. Traballade na xente a propia responsabilidade e a conciencia de que non todo se asegura. Tanto ten que subscribades miles de pólizas, sempre haberá algo que non estea previsto. E falade claramente coas nais e pais, que non lle pidan a AMPA ou que non lle pidan a vida. Todas podemos ter un accidente e ninguén quere telo. Que non nos fagan responsables, nin nos fagamos tampouco nós mesmas do que non podía precaverse, nin coa mellor mirada e a mellor intención. Boa tarde.